Ola, cascarelleiros. Dentro desta serie que imos facer de vídeos sobre 17 curiosidades sobre Galicia e o galego para o 17 de maio, quero comentarvos unha que é moi de meu e que nos leva unha palabra que eu non teño sentido moi habitualmente no galego, mais que me parece moi fermosa. Dentro do estereotipo de mestra de galego que os meus alumnos cultivan con entusiasmo, ademais de que nos coñecemos todas, lemos os mesmos libros, vemos a mesma canle de televisión, temos a mesma ideoloxía política, entra tamén o elemento de que non tinximos o pelo, que é un elemento de unión máis entre as mestras de galego. Ben, pois cando unha persoa non tinxe o pelo e está na fase que estou eu, que non o teño branco de todo, porque son moi nova, mais tampouco xa se nota que vas deixando e que saen canas e demais, iso en galego recibe un nome moi bonito e moi potente que eu quero hoxe compartir convosco, e é que se chama pedrés. Así que xa o sabedes, se tedes algún amigo ou amiga que se una a este movimento Grey Power que primeiro comezou denostado por ser unha cuestión de deixadez e un rollito hippie e que empeza a ser moita moda, en galego xa sabedes como denominalo. Hai que dicirlle que ten o cabelo pedrés.